como bucear casi nun cementerio. De feito, é un cementerio de 490 personas que iban a bordo, casi 500. Entonces, pois é algo especial para mí. Estás buceando nos restos da tua historia, non? Penso que eso non nos vai a olvidar nunca. A mí sempre me gustou a auga e sempre me gustou, tuve esa vena aí media exploratoria de mirar e tal. Gustame ver a natureza, ver os peixes, os colores que hai debaixo da auga, que parece que non vai haber nada e despois hai moitísimos colores. E fomos avanzando pouco a pouco, fixen buceo baixo o hielo. Fun a Panticosa a facelo un par de anos, fixen buceo en cuevas, fun a Burgos, fun a Soria, a Fuentenavina, fun a varias covas, e bueno, bien, pero despois sempre foi indo hacia o lado dos pecios, os barcos fundidos, sempre me chamou moito a atención. Gustoume o tema de historia marítima, dos accidentes, bueno, os naufraxios e tal. Empecé a investigar e empecé a ver que había moito máis do que en principio sabías. Dices, hostia, pero que hai barcos aquí, fundíronse moitos aquí. Empezamos a ir a vendo uns e outros. O meu primeiro pecio foi a fragata Madalena, en Viveiro, e, bueno, é distinto. É dicir, para min estar ali na tumba de moitos mariños, ali morreu moita xente, entón, para min era especial, dicir, bueno, pois é un trozo de historia de estar na tumba desta xente que, de momento, loitaba por o país. Pois, para min sempre foi especial. Desde que nacín, desde teño sentido, sempre escoitei falar da Magdalena. Non era nada alleo a súa historia. De feito, lembro cando estaban os cañóns na saída de Cantarrana do Parque de Covas, era moi típico as familias ise facer as fotografías familiares entre os cañóns, e tamén os cativos, estábamos no parque, ir ali a xogar con eles. Te imagínate de cativo, subes ao monolito, e lees unha placa onde di que morreron 500 e pico personas nun naufraxio, pois quedas, hostias, quedas impresionado. Eu quedei impresionado, en fin, aquí estou. Fragata Santa María Magdalena, más conocida como la Magdalena, seguramente porque se construyó aquí en Ferrol, y aquí tenemos junto a nosotros un barrio en Ferrol que se llama el barrio de la Magdalena. La Magdalena era una fragata que además se construyó en un momento en el que se pretendían hacer barcos mejores. Barcos mejores me refiero, hay que pensar que la fragata era un barco de guerra, pero un barco de guerra de la época, era a vela y era de madera. Entonces, los barcos de madera en aquella época estaban teniendo muchísimos problemas porque prácticamente era más difícil aguantar temporales y actos de piratería que la guerra en sí. A fragata Magdalena construíse en 1773 en Ferrol. Era unha fragata de 38 cañóns que tuvo actuacións destacadas contra a piratería e os corsarios tanto no Mediterráneo como nas Azores e máis adiante nas costas americanas. Un barco que dentro de la época tenía unas prestaciones bastante buenas, sobre todo de maniobrabilidad, que era lo que importaba, y de cadencia de fuego. O sea que dentro de su entorno se puede considerar un buen barco. Estamos ante un buque do século XVIII
que xa é o máximo desenrolo do que é a potencia bélica ata a Revolución Industrial, é unha pasada ver todo aquilo no Museo Naval de Ferrol. Esos canóns de 18 libras, cando ese barco estaba pensado para levar 12, pero debido ao incremento da artillería inglesa, incrementan os canóns a 18 libras, quer dicir que disparaba balas de 9 kilos de peso. Eran barcos que se dedicaban a la guerra. Hay que pensar que la Magdalena, desde que se botó hasta que se hundió, estuvo 36, 37 años, ¿no? Hoy en día eso para un barco sería una vida larguísima. ¿Y cómo pudo tantos años aguantar esta fragata? Porque se utilizaban poco. Hay que pensar que estos barcos, digamos que cuando no estaban en ninguna operación, como tenían muchísimo mantenimiento, de alguna forma se desarbolaban. Cuando salían a navegar, se metía la arboladura y se creaba una dotación específica para ellos. Tenemos que imaginar que era unha fragata atestada de xente, non? Estaba moita tropa de desembarco, aparte da propia mariñería do barco. Tiña que convivir en espacios comuns, de maneira que na cuberta estaba prohibida a circulación de toda persona que non traballara, por lo cual temos que imaginarnos a centos de persoas compartindo espacio baixo cuberta. La distribución, por ejemplo, este te puede dar una idea de cómo puede ser. Un cañón, en función del calibre, iba servido entre 8 o 10 y 14 personas. Esas personas vivían aquí. Entre cañón y cañón iban mesas como podría ser esa de ahí. Ahí comían. Una vez que habían comido, para dormir, levantaban la mesa y ponían algo como se ve aquí, un koi, que era donde dormían. Pero lo más importante, cuando combatían tenían que estar todos aquí. Estamos pensando de un barco que tenía 40 metros de eslora y llevaba dentro a más de 500 personas, poco espacio había para el ocio. A Magdalena non é un yate, a Magdalena é un buque de guerra, está diseñado para o que está diseñado. É así. O ano 1810 é un ano moi interesante e complicado para a historia de España. Neste ano, o Imperio Napoleónico chega a súa máxima extensión territorial, mentres que ao outro lado do mar as colonias americanas comenzan os seus movimentos de independencia, co que eso supón para España ter un novo frente ao outro lado do mar, aparte de estar loitando aquí para expulsar aos franceses. Entonces se consideró que era fundamental que para reconquistar toda la zona norte teníamos que buscarnos un buen aliado, y ese buen aliado eran los ingleses. Ármase unha flota hispano-británica que será coñecida como a Expedición Cántabra. Está formada por 4 fragatas británicas, 2 bergantíns, unha fragata española, a María Magdalena, que é a que nos trae aquí, o bergantín Palomo, as goletas Liniers e Insurgente Roncalesa. Y entonces, de forma conjunta, la idea era, primero, llegar a Gijón. En Gijón es lo que le llamamos nosotros una operación de distracción, es decir, creer que ese era nuestro objetivo, cuando realmente nosotros lo que queríamos era ir a Santoña. Entonces fue, por así decirlo, toda una operación de lo que modernamente diríamos anfibia, es decir, que utilizaríamos barcos, pero también gente embarcada, como llevábamos artillería e infantería, para ir tomando distintos puntos. O día 19, a flota parte dirección Santoña, que é o seu verdadeiro objetivo. Unha vez chegan ali, o mar ponse mal. Hai unha tormenta que non permite que as tropas desembarquen. Isto ven sendo o día 23. Se levantó un temporal impresionante. Tan impresionante que ya de hecho había barcos, concretamente la Magdalena y el Palomo, ya tenían un ancla arriada. Entonces, el problema radica de que hubo que salir de allí porque, claro, lo peor que puedes hacer con mala mar es quedarte confinado. Lo mejor es salir y, como denominamos los marinos, capear el temporal. ¿Qué pasó? Que ahí se perdió un ancla, factor fundamental que después tuvo repercusiones sobre Vivero. O día 28, a flota combinada dispérsase. E o día 29 xa están rumbo a Viveiro, chegando unas condicións de tempo moi apacibles. Me impresionou bastante e sentir bastante temor, porque nunca dibuixaron unha cousa
con tanto barco de aquella época. En las partes donde se está producindo o desastre tratei de transmitir a desesperación dos protagonistas da historia. Un desastre deste estilo, donde case morren 1000 persoas diante dunha praia, non é unha cousa menor, non? E iso ocurriu aquí en Viveiro. Ya estaba en los planes de contingencia que si pasaba algo, que se reunían en Vivero. Empezaron a entrar y concretamente el Palomo y la Magdalena se pegaron casi a la playa. Pues viñeron aquí a reparar as naves que viñan bastante tocadas de Santoña, do temporal de Santoña, a repoñer víveres, a curar ou elevar a terra feridos, e eles pensaban que estaban a salvo. Tuvieron 2 días espléndidos, hasta que, claro, quien conoce la meteorología gallega, aquí se dice mucho, quien pasó la marola, pasó la mar toda, en el sentido de que de un momento a otro se cambian todas las circunstancias. O día 2, de súpeto, cambia o tempo. Prodúcese unha galerna. As condicións do mar son tan violentas que o Comodoro británico referíase no seu informe oficial a elas como a tempestade perfecta. Nestos intres temos a fragata Magdalena sin as anclas principales, o bergantín Palomo nas mesmas condicións. El ancla es, por así decirlo, el elemento de máxima seguridad tuya, es decir, tú en el momento en que das fondo ya te quedas sobre un punto, entonces puedes rotar, puedes tal, pero estás totalmente seguro. Debido a que se perderon as anclas maiores da Magdalena, unha delas estaba asegurada ao fondo con 2, rompe. Hay que imaginarse el barco totalmente dando bandazos de un lado a otro, más de algún cañón suelto. Era unha situación absolutamente desesperada. Algunos barcos, por exemplo, alguna fragata inglesa, pudo solucionar o tema botando abaixo o palo maior, por exemplo, cousa que intentaron na Magdalena, pero non puderon, porque o palo maior ao caer pois despiso parte da nave. En vez de liberar a nave, o que fai é convertirse en lastre do barco. Intentan cortar os cabos que os unen a ese lastre, pero xa é tarde. A fragata Magdalena colisiona con Narcissus. O cable da fragata queda enganchado tamén ao cable da Narcissus. E a tripulación desta fragata británica, para poñerse a salvo, para non ser arrastrados pola Magdalena, cortan o propio cable da Magdalena. A Magdalena xa nese intre estaba desarbolada e volca sobre o seu costado, producíndose a traxedia. La Magdalena y su comandante Salcedo hizo todo lo posible por salvarlo. Se dice que al final, cuando vio que ya no se podía hacer nada, dijo la frase típica que hemos oído en algunos sitios de "sálvese quien pueda". A Magdalena estaba atestada de xente. O caos tiña que ser brutal. Pánico total, porque non se esperaban este temporal, esta tempestad que se produjo de repente nun lugar donde eles pensaban que estaban a salvo. É moi complicado chegar a imaginarse a máis de 500 personas dentro dun buque nunha tormenta como foi esta, sabendo que van a morrer. O sea, calquera cousa que se poda decir, vou me quedar curto seguro. Se cuenta que todo el pueblo se fue a las playas. Se fue a las playas con la ilusión, con la idea de poder ayudar. Era inviable. ¿Cómo puede ser que en tan poca profundidad no consiguiera la gente llegar hasta la orilla cuando les estaban viendo, incluso intentando ayudarles? Pues la única explicación es que el temporal tenía que ser tremendo. El temporal tenía que ser tremendo para que la gente no fuera capaz de poder llegar hasta la orilla y salvarse. A población de Viveiro quedou consternada. Esa mesma noite, pese ao temporal, a xente de Viveiro salía a aportar víveres, mantas, sábanas, materiales médicos para intentar axudar aos náufragos a montar un hospital de campaña. Entonces entre la gente fue un desconcierto porque al principio
veían luces, no sabían si era un rayo o que eran luces del barco, y se cuenta que secuencialmente se oían ruiditos de personas, de tal, pero que poco a poco se fue apagando. Entonces, claro, lo espectacular, por así decirlo, fue al día siguiente. O panorama da praia ao amencer pode describirse con unha soa palabra, que foi a que no informe oficial o comodoro británico o describeu. Un panorama espantoso. Ao día seguinte, toda esta praia, que ten 1 quilómetro e pico, casi 2 quilómetros, estaba chea de cadáveres dos mariñeiros e dos infantes que iban ali de infantería de marina, todo ao longo da praia. Fixadevos o que pode ser eso nunha localidade que naquela época tería, pois, como moito, 1.500 ou 2.000 habitantes. E había máis de 500 cadáveres na praia. Empezaron a retirar os cadáveres con carros de vacas. Levaban carros de vacas que cargaban de cadáveres. A la mañana siguiente encontraron 2 cadáveres que estaban abrazados y resultó que uno de ellos era el comandante del barco, Blas de Salcedo, y el otro era un guardia marina de apellido Salcedo, que era su hijo también. Al ser joven, él ya prácticamente estaba llegando a la playa a nado cuando oyó la voz de "sálvese quien pueda". "Padre, voy a salvarte". Entonces parece ser que volvió a intentar salvar al padre, pero lógicamente el guardiamarina estaría ya exhausto, las condiciones de mar eran terribles y murieron los dos en la playa. Debido a esa situación, se creó un edicto en el cual el padre, el hijo o incluso 2 hermanos no podrían ir en el mismo barco. E días despois, cada mañá, seguro que nas praias que hai cerca da ría de Viveiro, vamos, que hai na ría de Viveiro, pois aparecerían cadáveres cada mañá, que botaba o mar durante varios días. Seguro que foi un espectáculo dantesco durante varios días. Foi un drama total e absoluto que aquí en Viveiro pois deixou marcada a poboación. Eu penso que está no ADN de todos os viveirenses. De alguma maneira, algúns, pois, digamos que dunha maneira especial, ¿no? Como o caso de Neira Bros, que, como sabedes, ten unha colección de pinturas específicas a Magdalena. Vivo aquí en Area, porque eran as mellores postas de sol de Viveiro, e lado do mar, que é precisamente o que me emociona e que me motivou casi toda a miña vida. Miña vida si está enfocada á pintura, á escultura e ao mar. Este drama tan grande da morte na playa de Viveiro, precisamente onde iba a xogar eu todos os veraos, me implicou moito. Me motivo, vou ao sitio, estudio como é o mar, e despois faigo dibuixos, me empapo ben da historia. E despois, para realizar o cuadro, olvídome de todo isto, é instintivo. El pintar é tan emocionante que, aínda que no inverno faiga moito frío, teño calor. Me emociono, entonces meto bastante materia. Non cuido a pincelada me gusta que quede marcada. E que dé unha dimensión un pouco vasta e con carácter. O relamido dos colores non me gusta nada. Gústame que os colores señan fortes, enteiros e expresivos.
Son colores sombríos de Galicia, en contraste cos colores da roupa dos mariñeiros, que eran roxos, azules. Todo iso está mezclado nunha atmósfera de que sería de nieblas, de blanco lechoso do mar, mezclado ca area. Tampouco me gusta ser moi realista. Quero que o que pinto suxira máis que explique. Son emocións. Penso nas emocións que tería xente que estaba na playa mirando o naufraxio. Penso nos mariñeiros e nos militares que iban precisamente na fragata. Máis que imaxenes son sentimientos postos no cuadro. Desde el 1810, que se hunde, digamos que no se sabe nada del barco hasta ya el siglo XX. Empiezan a aparecer muchas cosas por aí del barco, vasijas, balas. Periódicamente, os temporais que hai aquí pois descubren parte dese fundimento, non? Dos restos que quedan. Hai moito material aí aínda, e outro moito material foi localizado, despois tamén dun temporal, por un mariñeiro de Covas cuyo nome era coñecido polo nome de Alma Negra. En el año 1950 hay un pescador conocido en la zona como Alma Negra que ya da con el barco. Estaba un día faenando ca súa chalana e utilizaba un espello, que é un queixón que ten no extremo un cristal. E o pon sobre a superficie da auga e ves o fondo perfectamente desde a chalana ou desde o bote. Vese perfectamente o fondo. Andaba aos centolos e cando estaba mirando, pois veu que había unha serie de balas de cañón e moitos cañóns no fondo. E moitos restos tamén de madeiros, restos de moitas cousas, incluso había material de cociña, como bandexas e cousas así. Lo encuentra y entonces avisa al ayudante de marina de la zona, les lleva allí, avisa a un buzo de la Armada y ahí recuperan lo que es inicialmente ya el primer cañón y un ancla, que es el que fue el que se levantó el monumento que hay allí en la playa de Covas. ¿Qué ocurrió? Que fueron pasando los años y estamos hablando de un pez que estaba ahí a 7 metros y entonces, aunque en teoría hay una serie de organismos que velan por eso, pues estaba demasiado cerca para mucho buceador. Y en el año 1970 pues la Armada ya decide que si se quiere evitar el expolio total hay que intentar recuperarlo. Tuvemos noticias de que estaban expoliando, de que había xente que había un par de buceadores que estaban sacando ali cousas, que xa sacaran un cañón de bronce, que o partiran en cachos e que levaran a chatarrería. Daquela, pois, fomos, enterámonos onde estaba o barco, fixamos inmersión. A idea, máis que nada, era espantar aos que superan que había vigilancia e tal. Había un cañón que estaba demasiado visible, demasiado fácil de sacar para alguén que fora con mala intención, e decidimos quitalo dos. Eu recordo abrir unha caixa de madeira, non debes de tocar nada, pero aquilo estaba tan tentador, eu levantei a tapa da caixa de madeira, estaban as balas de cañón todavía perfectamente estivadas en compartimentos individuales. Collí unha pouca de viruta, porque estaban protegidas por viruta. Collí unha pouca de viruta e subí na superficie. Arrecendía a pino todavía. Arrecendía a pino. Era increíble. Desde 1810, e aquelo, decía, como é posible que siga conservando isto? Chegaron a utilizar dinamita para acceder ao interior do casco.
utilizouse a Magdalena, o sea, non se tratou como un xacemento arqueolóxico. Y ahí es cuando ya se decide actuar y se recuperan las partes que podemos ver hoy aquí. Foi tratado como un depósito de materiales que extraer para espallar por un número grandísimo de museos, ademais de calas particulares onde todos sabemos que hai moitas pezas. Aquí junto a mi derecha vemos la parte de estribor de la fragata, la parte de popa, lo que llamamos el codaste. En Exponab teñen o codaste da fragata Madaleta, o codaste original, é unha sección de proa donde podemos distinguir tanto o tajamar, a roda e a contrarroda, vense moi ben, por certo. E o que sentín foi pena. Ver esas pezas tan valiosas desde un punto de vista histórico, arqueolóxico, deume pena. Todo o que puido dar a Magdalena de sí, estudiada por especialistas, xa non o vai a dar precisamente por como se tratou hasta agora. A día de hoxe as cousas cambian moito. Por parte de Armada, isto que sucede no pasado non se volve a repetir. E máis, agora mostra claramente unha preocupación por facer ben as cousas. Tamén hai que decir que naqueles intres da historia tampouco había personal especializado, como si hai agora. O que espero é que a partir de agora cambien as tornas e podamos estudiar os restos da expedición cántabra como se merecen ser estudiados e poñer os resultados a disposición da cidadanía. Fomos ao sitio, a verdade que, bueno, é que quere exactamente no sitio porque tampouco é que ocupe unha gran superficie. O que queda debe ocupar, pois, vamos a calcular sobre 10 metros cuadrados, 10-12 metros cuadrados, o que debe haber ahora mismo de fragata. Entón, bueno, hai que dar exactamente no sitio para non perder moito tempo buscando. E a primeira vez, pois, foi que a visibilidade era cero. Cero, había chovido bastante, bueno, entón era totalmente turbio. Solo se veía fango, podías tocar un pouco que eran os restos dela, pero bueno, non se veía nada, entón decidimos abordala. Non sempre salen as cousas como un pensa. Más ou menos vas intentando ir planificarla, sabes, cando vas planificando polo tempo, que vale, leva tempo sin chover, o mar está tranquilo, non hai vento nordés, si chove moito, todos os desperdicios que trae o río, toda esa suciedade de terra e tal, pois vai meter á playa, entón que fai? Que se enturbia todo. Pero bueno, levaba tempo sin chover, 2 días antes habíamos estado por as inmediacións da fragata e había boa visibilidade, pois xa, bueno, pois vamos a aproveitar agora que creo que vai estar bastante bo. Estamos no medio da playa de Covas e, bueno, aquí foi onde esa noite pois se foi ao pique a fragata Madalena. Como foi? Bueno, entraron por aquí, entraron por todo por a ría, viñan a resguardarse dun temporal desa noite, pegou aquí nesta punta dos castelos e foise un poquinho máis para aquí, para sur. Queda pouca cousa, pero bueno, ainda queda aquí bastante para entender un pouco do que pasou esa noite. Desas casi 500 personas que morreron aquí. Pasamos polo cabo e, bueno, fomos dar a un depósito que ten ali como de lastre, que é a parte que traían na quilla da embarcación para facer a estable, chena de pedra de lastre. Fomos todo por un costado, que é onde se ven as cuadernas todas pousadas todas no fondo. Bueno, ali encontramos, bueno, vemos unha bola que é ali de un obús.
Antes había outras bolas de cañón máis pequenas, que eran dos cañóns máis largos, que eran, bueno, son cañóns máis precisos, ¿no? Para disparar con máis precisión. E despois, aparte, levaban uns obuses, que son uns cañóns moito máis grandes, que o que fan é facer o máximo daño posible, ¿no? Aquí no Parque Noriega Varela, aquí onde estaba o antigo Hotel Orfeo, hai dous cañóns que foron sacados da fragata. Hai un largo e un pequeno, que o pequeno que chamamos o obús, entón esa bola de cañón que estou vendo pola mañá é o do obús, o pequeno. Esa bola está metida ali nunha caderna, nunhas cadernas ali encastrada, ali, bueno, ali está, penso que vai estar bastante tempo ali porque está bastante fixa, entón penso que non vai haber nada que de quitado dali. Vamos encontrando tamén algunha palanqueta. Palanqueta eran unhas pezas que se metían nos cañóns, o que facía cando disparaba o cañón que iba dando voltas. Entón, cando disparabas para outros buques, outros barcos, o que facían é romper mástiles, bueno, intentar facer o maior daño posible, non? Volvemos á parte de popa, e, bueno, hai ali unhas formacións que dense como dunha parte como un cuadrado, unha apertura que dese por onde sacaban os cañóns, as trampillas por onde salían os cañóns. E, bueno, despois temos os amigos centolos, bueno, nécora, hai bastante nécora, bueno, bastante, sí que ten bastante vida, que como todos os peces é unha gran fanequeira. Fanecas vimos bastantes, algunha maragota boa. Ao redor é area, entón non vas a ver nada, pode ver algunha estrela de mar, tal, bueno, pero no que é a zona de pecio, ali sí que vai haber máis vida. Temos ali a 4 congrios de bastante bon tamaño que están sempre por ali. Os congrios están na parte que está pousada sobre o fondo, que é un costado, por debaixo do costado. Fixeron un sitio entre o costado e a area, están ali por debaixo metidos. Que o congrio suele estar nun sitio estreito, metido, enrocado, e ali están. Centolas, hai veces que non hai ninguna, pois esta vez, como esta vez con esta época do ano, que sí que está vendo moitas, están, bueno, por todo lado. Lixo encontramos en todas as inmersións. Bolsas de plástico, latas, cascos de botellas, neumáticos, bueno, de todo. A verdade é que hai xente que pensa que o mar é un contenedor da basura, bueno, tíamos que intentar concienciar a xente que eso non é así. Moitos intentamos coller algo e tal. De feito, hai xente que se ríe, igual, non vou a facer nada, pero, bueno, se todos os que vamos a bucear e vemos un plástico e metemos no bolsillo, penso que se notaría. Para min é unha inversión perfecta de unha hora, tranquilamente, porque, bueno, se queres ir a vendo moi a modiño, moi despaciño, fixándote en todo, é unha hora. Se non te interesa moito os peces, pois vale a ver en 2 minutos, pero se non... Cando ves isto e ves, por exemplo, unha reconstrucción dela no Museo Naval de Ferrol, daste conta de que isto que queda aí é un 10% da embarcación, menos. En así, pois, para mí, ten bastante maxia estar aí buceando aí.